señor Feijóo, usted, además de ser o presidente máis caro da historia da democracia deste país, 10.000 millóns de euros de débeda, é o peor xesto que tivo este país. Insisto, proxecto Estrela, Hospital Álvaro Cunqueiro, hoxe convertido nun caos. Vostede non é conselleiro de Obras Públicas como cando gobernaba o señor Fraga, señor Feijóo. Vostede é o presidente da Xunta de Galicia e se frivoliza co que está pasando con o Hospital de Vigo e que vostede merece dimitir inmediatamente. Escoite as veladoras que están aquí con nós, señor Feijóo. Queren hoxe unha resposta. Escoite os profesionais da Sanidade Pública de Vigo. Escoite a xente que foi a que foi que de cesar a conselleira de Sanidade, señor Feijóo. 200.000 persoas nas rúas de Vigo, polo mal que o están a facer vostede. Supoño eu que para vostede esta imaxe tamén ben fermosa de facer resonancias nun camión é moi moderno, señor Feijóo. É supermoderno, é propio dun país desenvolvido. Deste que falaba vostede de Alemania, do que falaba antes de Alemania, señor Feijóo. Pero mire, señor Feijóo, vostede non é conselleiro de Obras Públicas. Vostede ten que garantir dereitos na nosa sanidade pública que non garante. O Partido Popular destrozou a sanidade pública neste país, que xa non é universal, señor Feijóo. Xa non é universal. E están convertendo vostede tamén nun auténtico negocio a sanidade. Vostede incrementa o orzamento este ano para pagar o dichoso cano de perto de 70 millóns de euros a esa empresa que fai beneficios no noso país, señor Feijóo. Non é para melhorar a rede pública sanitaria, señor Feijóo. E mire, señor Feijóo, supoño eu que vostede vai a Rosalera cando está enfermo ou cando atende o seu pai no Hospital de Vigo ten unhas condicións privilexiadas nunha sanidade pública. Oh.